Bueno, pois sempre que se gaña sempre a valoración é positiva, pero neste caso, pois bueno, para nós, xa desde un principio de tempada, as dúas competicións nas que estamos, Liga e Copa Federación, pois son importantes, queríamos dende un primeiro momento pasar as maiores roldas posibles para non só utilizalo como un mecanismo para competir e ter o equipo sempre na máxima exigencia, sino tamén para, bueno, por ese premio que pode ser para o club chegar a xogar Copa do Rei. Inda por riba, pois, bueno, o noso inicio en Liga pois non foi o mellor posible. Levábamos unha semana, a realidade é unha semana que levamos 2 partidos seguidos a semana pasada, pois sin atopar ese xogo, sin atopar o que fomos na pretempada, e para non ser importante hoxe facer aquí un partido bo, volver outra vez a toparnos. Creo que durante moitos minutos do partido fomos quen de poñer en problemas o Bergantiños, o cal non é nada fácil neste campo. Sobre todo, pois, vendo que te quedas con un home menos xusto cando eres capaz de empatar, empezas perdendo, empatas, ou no momento en que empatas poste por diante con un menos, empatanche outra vez e volves outra vez a poñerte por diante. Bueno, creo que son alicientes suficientes para irse hoxe contentos para casa. Non sei, non se resentiu moito o equipo da expulsión, non? De quedar con 10 por vez de fora, por menos. Sí, a verdade é que, bueno, o equipo seguiu ca personalidade de querer ter o balón, de querer, facerse forte ao redor del. Esos son un pouco as nosas señas de identidade, igual que o Bergantiños, non? Creo que hoxe o que se acercou a Xeirós pois veu un partido de alto nivel. Eu creo que xa desde o primeiro momento houbo moito ritmo, moita intensidade, e con 2 equipos con propostas ofensivas, con propostas valientes. No momento en que nos quedamos con un menos ante un equipo que ten esa cara, non? De que con balón teñen moitos automatismos, é un equipo que está acostumbrado pois a xogar aquí na casa, nesta superficie, máis alá de resentirte e de un pouco pois non querer o balón e defender. O equipo deu un paso adiante e fomos quen de ter o balón, e así conseguimos a vitoria. Non sei se había tanta tensión para vivir o que vivimos, de leas, de tantas cartóns. Bueno, eu creo que os 2 equipos lle tiñamos moitas ganas a pasar a seguinte eliminatoria, ainda por riba, pois bueno, eu poñeme na pel deles, poñense por diante, ven que empatas, que nos quedamos con un menos, ainda por riba nos poñemos por diante. Nos vimos dese inicio de Liga pois que non tuvemos os resultados axeitados, e para nós pois hoxe gañar aquí, e sobre todo con boas sensacións, era fundamental. Iso fai que o equipo pois este tensionado, ou que non tensionado no mal sentido, sino no bo sentido. A partir de aí pois moito lance, moito duelo individual, moita disputa, moito segundo balón por momentos, partidos trabados nos que os equipos pois tamén xogan un pouco con esas perdas de tempo, con esas faltas tácticas. Ao final pois é unha falta que o árbitro mellor non pita para un lado e a mesma no outro lado, cousas que ten o fútbol, que pouco a pouco se vai xerando pois esa tensión. Si é certo que creo que o do final pois non é imaxen para nada por parte de ningún dos dous equipos, e a partir de aí pois creo que nos vamos ca eliminatoria pasada, pero contentos co que fixemos dentro do campo, non tanto fora, non só por nós, sino por eles tamén.